Ha nacido el Vuelca Fácil. ¿Y es una idea de Calvo? Pues claro. A verdad que non temos queixa, empezamos un pouco espesas e creo que aos dos equipos se nos notou que era o primeiro encontro e houve bastantes erros, pero bueno, por unha vez a sorte acompañounos a pesar do mal xogo, podíamos comezar a Liga dun bo xeito. Eu creo que estamos adestrando moi ben, non se puido ver reflexado na pista o outro día, ou eu creo que non se viu, non se corresponde co que estamos adestrando, pero eu creo que unha parte moi boa é que a pesar de que comezamos moi mal, con moitos erros, o equipo non se veu abaixo, soupo sobrepoñerse. De feito, cando viñeron as rotacións non se notou o mal que habíamos comezado e iso eu penso que foi que nos dou a victoria e sobre todo a actuación de Nadia que unha vez máis estivo a outro nivel. Nós sabemos que Reconquista, a pesar de ser un equipo relativamente novo, ten xogadoras con moita experiencia porque ao final todas veñen de competir en equipos de bon nivel e que están sempre na parte alta da táboa e sabemos que vai ser un encontro complicado. Bueno, a parte positiva é que o primeiro encontro contra elas é na casa para coñecelas pois sempre mellor na nosa pista, pero bueno, sabemos que vai a ser complicado e saímos dispostas a dalo todo. Sí, agardamos que sí, porque xa fai moita falta volver a toparnos co público. O ano pasado a maior parte dos encontros foron no fogar e o afora moi reducido, entón xa temos ganas de volver a xogar na vila e de que poida vir todo o mundo a animarnos porque este ano agardamos darlle moitas alegrías. Eu diría que se animen a vir ao pabillón porque, como dicía antes, eu creo que estamos traballando moi ben, eu creo que o nivel do grupo e do equipo en xeral este ano está sendo bo e queremos demostrarlo, queremos que a nosa afición o vexa e que poidan disfrutar con nós e que, bueno, que sexa unha tempada moi interesante e moi boa para o equipo.